Ola, e benvidos á sétima edición do Tico Diario, un informativo diferente e con protagonistas que vos resultarán familiares. É mércoles 31 de outubro e comezamos coa noticia da semana, da man do noso compañeiro Xalo García. Bos días, Xalo, que nos traes hoxe? Bos días, Lorena. Pois verás, o monfortino, Alejandro Fernández, actual campeón nacional cadete de taekwondo, representará a España no Campeonato Mundial, que se celebrará a mediados de mes en China. Compartimos con el e os seus preparadores técnicos da Escola Lucense de Taekwondo, a que pertence unha xornada de adestramento. Chamas Alejandro é lucense e viaxará a China o vindeiro mes de novembro para representar a España no Campeonato Mundial de Pomsai en Taipei. Competirá na categoría cadete na modalidade técnica da que actualmente é campeón nacional. Mi objetivo es llegar a la final y hacerlo lo mejor posible para ver si me puedo meter en el podio. Ten todas as calidades para conseguilo. É rápido, é moi explosivo, ten moita flexibilidade, é moi áxil. E despois a nivel psicolóxico é unha persona que adestra con moito tesón, que nunca se queixa, sempre está disposto a traballar con intensidade, teno todo. Todo e máis, porque con tan só 13 anos non se forma parte da selección española se non se ten un palmarés como o de Alex, con 48 medallas no seu haber. Son 6 de España, después de competiciones a nivel gallego y dentro de España los Openes de comunidades autónomas, y tengo 2 medallas de una competición que hice a principios de año que fue en Lille. Comezou con 3 anos. O seu pai é o responsable de que hoxe desfrutemos deste nivel no taekwondo lucense. A súa familia viaxará con el a Taipei. Deles recibirá o maior apoio para golpear o limbo e superar a potencias como China ou Corea do Sur. Sí, por supuesto. Padres, abuelos, demás, sí, por supuesto. Que se preparen os países asiáticos. Que este monfortino vai con ganas de colgarse a medalla mundial. Pois aí queda a noticia desta semana. Trasladámonos agora ao Caurel. Ali está a nosa correspondente Ángela Cal. Ángela, hola, por que estás hoxe aí? Ola a todos e todas, pois veredes, estou en Folgoso do Courel, onde a protagonista do outono xa está aquí. Este sábado celébrase a Festa da Castaña e xa van pola edición número 31, 700 kilos. Estarán dispoñibles para todo aquel que o desexe. Nós estaremos ali. Un ano máis, as castañas volverán ser as protagonistas do primeiro fin de semana de novembro. Folgoso do Caurel porá á venda 700 kilos deste produto na 31ª edición da Festa da Castaña, que este ano celébrase este sábado 3 de novembro. Unha cita que espera chegar a centos de veciños e visitantes ao Souto da Carroza co obxectivo de potenciar a calidade deste froito. E pese a súa longevidade, a festa segue renovándose. Este ano, por primeira vez, asociouse a esta Festa da Castaña o primeiro concurso de tapas de castañas do Courel, que se está elaborando, fíxose este fin de semana, máis o día 1 e 2, e culminará na Festa da Castaña ca entrega dos premios. A Deputación de Lugo colabora con esta cita cunha achega de 4.000 euros dentro da súa aposta por dar a coñecer e poñer en valor os produtos autóctonos. Durante a xornada axudarase tamén os produtores locais grazas á venda dos seus froitos. Combinado con outras actividades, pois sea riqueza para eles e podan sacar uns cartiños que lles van moi ben, non? Entón, para a economía do concello é fundamental. O sábado volverá a prenderse o lume para degustar un dos produtos máis demandados do outono. A ver, mira. Pois ten boa pinta esa festa. Haberá que achegarse por ali esta fin de semana. Sigamos con o noso informativo. Chegamos agora a Tico Enquisa. Hola a todos y todas, estoy rodeado de mis... Hola a todos y todas, estoy rodeado de mis amables compañeros a los que voy a pedir la colaboración en la siguiente pregunta.
Ceo, ¿cuál es tu afición favorita? Jugar al Pokémon todos los días. ¿Y tú, Andrés? Jugar al baloncesto. Y voy a pedir la respuesta de nuestra profesora Carmen. Viajar. Y por último, Antón. Yo coincido con Carmen, viajar. Gracias. Y aquí tenemos las opiniones de mis amables compañeros y esto es todo. Hasta pronto. Ata aquí a actualidade. Así despedimos hoxe este Tico Diario. Moitas grazas aos participantes do IES Moncho Valcarce de As Pontes pola súa colaboración, así como todos os que fixeron posible facer este programa. Imos agora coa información do tempo. Ola, moi bons días. Que nos agarda a xornada para hoxe? Pois estamos vendo aquí o mapa Meteosat, vemos que se achega unha borrasca importante desde o Atlántico, entrando, que nos vai afectar a península e especialmente a Galicia. Xa, en Galicia, como vedes, como van a pasar rapidamente as nubes, na zona costeira, tanto na zona de Fisterra como na zona norte, no Golfo Ártabro, hacia a zona de Lugo, teremos rapidamente volverá o sol, pero nas montañas se nos van a ir quedando esa borrasca que vai a pasar en esta xornada e na vindeira. Xa para a provincia de Lugo, como comentábamos antes, hacia a costa teríamos o día máis claro, mentres que no interior teríamos as brétemas asociadas ao Miño, normalmente, a rede fluvial, e as borrascas xa hacia a zona das montañas. Pois nada máis, isto é todo por hoxe.